Olá, sou Humberto Martins, sou júri nesta 17ª edição da Mostra de Cinema Etnográfico do Museu do Povo Galego, nesta sua edição de 2022. É um prazer estar aqui. Venho da Universidade de Trás-os-Montes e Alto Douro, sou português. Son Adriana, son integrante da produtora creativa Illa Bufarda e este ano teño a sorte de formar parte do xurado da 17 edición da MIF. E digo sorte porque é un luxo poder ver todas esas pelis maravillosas que chegan cargadas de sabedoría. E, ademais, nesta edición imos estrear a nosa última longametraxe, Negro Púrpura, en Londres. Entón, bueno, estamos contentísimas. Son Vicente Vázquez, formo parte do xurado desta 17ª edición da MICE. En paralelo tamén coordino xunto ao Cineclube de Compostela a sección Trazas, na que basicamente coordino co Cineclube unha serie de propostas fílmicas en torno ao traballo. Esta mostra de cinema eu creio que são extremamente necessários. Aliás, eu acho que o cinema documentário, desde logo, é um género de cinema que me apraz muito. Acho que é um cinema que não só tem as suas virtudes já muito faladas, mas sobretudo acho que é um cinema que apela muito também a esta ligação dos autores com realidades muitas vezes desconhecidas. Eu acho que esta mostra, justamente, é mais um excelente exemplo de como este tipo de cinema pode trazer à tona, à visibilidade de temáticas que muitas vezes não são tão abordadas, quer pela comunicação social, quer obviamente por filmes chamados filmes de ficção. E particularmente eu acho que uma mostra como esta, organizada no âmbito do Museu do Povo Galego, ainda é mais necessária porque, na verdade, muito dos roteiros de festivais e de mostras cinematográficas estão hoje muito apropriadas já por alguma, digamos, por alguma parafernália, digamos, em termos de todo este show-off, digamos, de espectadoria e de produção. Eu acho que estas mostras mais, se me permitem, mais marginais, mais periféricas, devem ser e devem se manter justamente para dar espaço a outras cinematografias, a outras autorias e também ter isto que podemos ter aqui, estarmos a falar uns com os outros, pessoas que se conhecem menos e provavelmente aqui trocarmos ideias e falarmos sobre cinema documentário. A MICE para min é un festival pois moi necesario porque combina pois toda a sabedoría da antropoloxía co mellor cine. Entonces, bueno, a súa programación sempre é exquisita e creo que é un festival a non perder. Temos acceso a realidades que normalmente non son visibles ou accesibles, e a verdad que é unha oportunidade moi interesante para ir ao contido da programación e tamén disfrutar das actividades en paralelo. Se nesta edición non puideches vir, pois na edición 18 non vola perdades. Eu acho que vale a pena vir, apreciar, desfrutar e aprender, sobretudo.